O Tribunal Supremo condena o exministro socialista José Luis Ábalos a 24 anos de prisión polos amaños na compra de material sanitario. Trátase da primeira sentenza dun caso de corrupción que afecta ao goberno de Pedro Sánchez. O seu ex-asesor, Koldo García, foi condenado a 19 anos e o comisionista Víctor de Aldama a 4, aínda que non ingresará en prisión. O Goberno galego coordina con deputacións e concellos as axudas para paliar os danos que deixaron as treboadas. O obxectivo é recuperar canto antes a normalidade nos 10 concellos de Lugo e Ourense que viron como as chuvias arrasaron casas e estradas. Aprender a construir un cantagalos, a facer unha gaita cunha palla ou a restrar cebolas. Son labores cos que Luís do Río divulga a nosa cultura máis autóctona. Aprendeu do avó e a través da tradición pasea as súas raíces con orgullo. Que tal? Boas noites. Xa coñecemos a sentenza do caso Máscaras. O Tribunal Supremo condena a 24 anos de prisión o que fora secretario de Organización do PSOE e ministro de Transportes, José Luis Ábalos. É a pena máxima que pedía a Fiscalía. O seu asesor, Koldo García, foi condenado a 19 anos de cadea. O tribunal considera os culpables de organización criminal, suborno, malversación e tráfico de influencias. En canto a Víctor de Aldama, a condena é de 4 anos e medio de prisión, pero non volverá á cadea. Sí, es un caso claramente mediático, juzgado hace tiempo, con condena clara. A intuición non lle fallou e José Luis Ábalos seguirá no cárcere. De momento estoy en Madrid. O tribunal aplicoulle a pena máxima que pedía a Fiscalía, 24 anos de prisión, o peor parado dos tres. Duele. Ábalos é o quinto ministro condenado desde a transición. A Sala considera probado que se enriqueceu coas comisións por adxudicar contratos de máscaras na peor fase da pandemia. A mesma sorte correu o seu ex-asesor, Koldo García, 19 anos de condena. Pero ningún nin outro cumprirán todos eses anos. O exministro estará un máximo de 16 e medio entre reixas e o seu antigo asesor 15. Os dous foron considerados culpables de delitos de organización criminal, suborno, malversación e tráfico de influencias. A Aldama, a xogada saíulle redonda. Bueno, simplemente dar las gracias a la justicia que han demostrado que son justos al final. A súa colaboración coa xustiza tivo premio, 4 anos e medio de cárcere, pero non entrará en prisión. E deixa recado. Espero que con esta sentencia los demás que vienen detrás colaboren. Suspenderonlle a pena coa condición de que non volva a delinquir e que faga un ano de traballos en beneficio da comunidade. A sentenza adoptada por unanimidade conclúe que os tres formaron unha organización criminal con reparto de funcións que cometeu graves delitos de corrupción. Esta sentenza xa provocou as primeiras reaccións políticas. Os socialistas destacan a diferenza de penas entre os condenados, especialmente a do comisionista Aldama fronte a Ábalos e Koldo. O Partido Popular considera que a situación é insostible e que Pedro Sánchez ten que dimitir. A sentenza acolleu a Pedro Sánchez nun acto público. Nada máis, muchas gracias. Pero ningunha palabra do asunto. O ministro Puente escapaba dos xornalistas. Só conseguiron arrancarlle isto. ¿Te parece desproporcionada la condena a Ábalos? Como a calquera que teña ollos na cara, a Puente parecelle unha condena desproporcionada a de Ábalos. Nas redes, a voceira do PSOE tamén cuestiona a diferenza entre penas. Pregúntase Monse Mínguez se en España compensa ser corruptor. E o mesmo pensa sumar sobre a pena imposta a Aldama. Creo que es inaudito que un pijo mafioso sin escrúpulos a día de hoy se vaya de rositas a la calle. E o mesmo opina o voceiro de Esquerra: se colaboras, libras, di nas redes. Pero acto seguido Rufián pregúntase se compensa seguir coa legislatura. Aguantar para qué? O líder do PP teno claro: Sánchez ten que convocar xa eleccións. Esto es el fin de la escapada. Ábalos ya sufre las consecuencias judiciales. Sánchez, como mínimo, debe de afrontar las consecuencias políticas. El presidente del Gobierno es el responsable político de la corrupción de sus ministros en ejercicio. Alfonso Rueda cree que Pedro Sánchez non pode permanecer alleo a esta sentenza e insiste en que debe convocar eleccións. Todo o que está aberto, todo o que nos queda por coñecer, creo que fai máis que justificado que os españois, os galegos, se nos dé a voz poder decir se queremos seguir así ou se quere un cambio político. Eso é o que penso, pero creo que é gravísimo
E de verdade que se o presidente do Goberno pensa que todo isto é alleo a él, creo que se equivoca. O Consello do Poder Xudicial abre expediente o xuiz Juan Carlos Peinado. Foi decisivo o voto de calidade da presidenta Isabel Perello. O órgano de goberno dos xuíces considera falta grave suxerir, como fixo Peinado no auto, que as forzas e corpos de seguridade do Estado poderían colaborar na fuga de Begoña Gómez. Case ao mesmo tempo, o propio xuiz Peinado citaba para este mércores a muller do presidente do goberno para que lle entregue o pasaporte. En Galicia seguen os traballos de limpeza e reconstrucción nas zonas afectadas polas chuvias torrenciais da semana pasada en Lugo e Ourense. O 112 recibiu o día 17 case 2.400 chamadas. Gloria. Sí, Alfonso Rueda explicou que os equipos da Xunta están traballando sobre o terreo para acometer as actuacións máis urxentes e pouco a pouco poder devolver a normalidade ás zonas máis afectadas. A continuación, a Xunta vai se reunir coas deputacións de Lugo e de Ourense e con todos os concellos afectados para estudar con detalle as seguintes fases da reconstrución. En total foron 10 os concellos afectados polas intensas choivas nas provincias de Lugo e de Ourense. Tras as primeiras actuacións de urxencia para abrir as estradas cortadas polos estragos da auga, queda moito traballo por facer nas vías e propiedades para devolverlles a normalidade aos veciños dos 10 concellos afectados polas chuvias torrenciais do pasado mércores. A Xunta convocará esta mesma semana as deputacións de Lugo e Ourense e concellos para coordinar axudas. Para facer unha análise xa máis minuciosa, logo de realización dos traballos máis urxentes, e concretar cales son as necesidades de reparación e como podemos implicarnos todas as administracións nas mesmas. Implicación que o presidente reclama tamén do Goberno Central. Dirixirémonos á Confederación Hidrográfica Miño-Sil para que faga de xeito inmediato os labores de limpeza dos leitos dos ríos e de protección do solo que nunha parte importante non estaban realizados. A Xunta anuncia que van a ampliar un 32% o presuposto para a conservación dos ríos de competencia autonómica para protexer a poboación e o territorio ante episodios de chuvias como os da semana pasada. E as temperaturas continúan subindo. Hoxe aínda se salvan das alertas algúns puntos da xeografía, pero mañá o aviso amarelo, imos velo no mapa, afectará a prácticamente toda Galicia, agás a Mariña e as Rías Baixas. O mesmo pasa coa alerta laranxa, que seguirá activa no Val do Miño, pero incluirá máis concellos, concretamente da comarca do Carballiño e do sur de Lugo. Por iso, imos ata Sarria para ver como está a situación a esta hora. Demetrio, que marca con os termómetros? Pois agora mesmo aquí os termómetros marcan 32 graus, casi poderíamos decir que refrescou, pero non refrescou, sigue facendo calor. Aquí a máxima que se calaba ao longo da tarde chegou ata os 35, moitos puntos da provincia de Lugo incluso rodearon eses 38 graus, pero quen se leva a palma un día máis é Ourense, e onte conseguía a máxima con eses 38,9, hoxe un grau máis, 39,9, e as previsións apuntan que aí en Ourense poden acadar ou superar os 40 graus. Grazas, Demetrio. Que Galicia vive unha xornada de calor extrema. Os termómetros rozaron os 40 graus en Ourense e superaron os 38 no sur de Lugo. E a situación empeorará mañá coa activación do aviso vermello por risco extremo en varias comarcas. Un episodio que obriga a buscar formas de refrescarse. Botellas de auga, abanicos, gorras e moita sombra. Así afrontaron hoxe a calor centos de galegos nunha das xornadas máis abafantes do ano. Os avisos da EMET e Meteo Galicia cumpríronse con dureza na cidade de Ourense, que quedou ás portas da cifra redonda, cunha máxima de 39,6 graus. É demasiado calor. Fatal, non se dorme. Anda un caído da búsqueda dun can. Comer bebidas frescas con hielo, helados. Moitos optaron por cambiar rutinas e buscar lugares máis frescos para facer máis levadeira a tarde. As piscinas de Oira rozaron o completo. Oxe, bueno, andaremos casi a 1100. Pues en casa estamos a unos 28 grados más o menos y pues escapamos a la piscina, pasar la tarde. 7, 8 de la tarde empezamos a salir. E no sur de Lugo a calor tamén se deixou notar. En Monforte de Lemos superaron os 38 graus e en Sarria os termómetros chegaron aos 36 nunha tarde de altas temperaturas. La aguantado na calle, coño. En casa abierto de atrás adelante. Siendo bastante calor, impresionante el calor. En la zona de que yo soy de México no hace tanto y aquí está
fuerte. Vamos a empezar mañana el camino a Santiago. A ver cómo nos va. Ventilador, no hay otra cosa. Un panorama asfixiante que mañá vai ir a máis porque saltan todas as alarmas coa activación do aviso vermello por risco extremo. Esta alerta máxima vai afectar ao noroeste da Coruña, a comarca de Valdeorras e a práctica totalidade da provincia de Lugo. O resto do interior da comunidade permanecerá en aviso laranxa nunha xornada que promete ser crítica. Estas temperaturas por riba do normal afectan tamén o resto de España. Onde están a pasar moi mal é no País Vasco. Ali viven un episodio de temperaturas extremas dende o domingo. No interior de Vizcaya os termómetros superaron os 40 graus e as mínimas estarán entre os 20 e os 22 graus. Temperaturas tamén moi altas en Andalucía. Hai avisos de nivel vermello en algunhas zonas de Córdoba e Xaén. Sobre as 4 da tarde iniciouse un incendio forestal no municipio lugués de Cospeito que continúa activo. O lume empezou na parroquia de Xermar, nunha zona sen casas, pero próxima a unha planta de biocompost que non correu perigo. A Xunta enviou 3 axentes e 12 brigadas e mobilizou 5 helicópteros, 2 avións e 4 motobombas para tratar de extinguir o incendio o antes posible. Aínda non hai estimación de hectáreas queimadas. Esta tarde quedaba xa controlado o incendio do concello ourensán da Mezquita. Entrou dende Portugal e queimou unhas 50 hectáreas. E o lume da capela, na comarca do Eume, permanece estabilizado. Arderon 30 hectáreas. Galicia presentará recurso ante o Tribunal Constitucional contra o decreto do Goberno Central que regula as chamadas zonas de aceleración de renovables. Trátanse de áreas onde se permite instalar proxectos enerxéticos ou cumprir requisitos como ter boa conexión coa rede ou non ter impacto ambiental. A Xunta entende que a norma invade competencias ou impedirlles ás comunidades decidir onde establecer esas zonas para renovables. Supón que só se podrían instalar as zonas de aceleración renovable no 0,16% do territorio. Por outro lado, invade plenamente as nosas competencias e pois non nos queda outra máis que seguir defendendo pois o que nos corresponde. E se teñen cativos, apunten, porque xa coñecemos as novas axudas para pagar comedores escolares xestionados por AMPAs, concellos ou centros concertados. As familias con rendas de ata 6.000 euros per cápita recibirán un apoio de 150 euros. O prazo para solicitar a axuda correspondente ao curso que acaba de rematar será dun mes, do 6 de xullo ao 6 de agosto. E a Xunta aproba un proxecto de lei para declarar o persoal médico de urxencias do Hospital de Ourense posto de difícil cobertura. Unha medida para dar resposta á falta de profesionais no centro, xa que só están cubertas a metade das 50 vacantes deste servizo. Con esta norma poderán acceder a unha praza por un sistema excepcional de concurso de méritos sen necesidade de exame. A Conferencia Sectorial de Medio Ambiente aprobou esta tarde o informe sobre a caza do lobo que será enviado agora á Unión Europea. A maioría das comunidades apoiaron a posición de Galicia e respaldaron a tese de que a especie está en bo estado de conservación, polo que se debería autorizar a súa caza. Euskadi e Castela Mancha abstivéronse e Cataluña foi a única que votou en contra, aliñándose coa posición do Goberno Central. Tras meses de presión, Keir Starmer finalmente cede e deixa o cargo do primeiro ministro do Reino Unido. A súa dimisión abre un proceso para elixir o seu sustituto dentro do Partido Laborista. O favorito e con máis apoio para sucedelo é o exalcalde de Manchester, Andy Burnham. María. Sí, todo fai indicar que Andy Burnham será o novo primeiro ministro do Reino Unido, o 7º en 10 anos. Hoxe xurou como deputado e foi recibido con aplausos e vítores entre os parlamentarios laboristas. Xa confirmou que se vai presentar ao proceso de primarias que comeza en 2 semanas e se podería prolongar ata setembro, pero se ele o único candidato, podería incluso chegar a Downing Street antes de que remate xullo. A dimisión de Keir Starmer pon fin a un breve mandato de case 2 anos e chega despois de meses de presión interna no seo do Partido Laborista, do afundimento da formación nas eleccións locais de maio e da continua caída na súa popularidade. Volvemos contigo, María, porque 23 anos despois da catástrofe do Prestige comeza en Londres o xuízo que enfronta os gobernos español e francés coa aseguradora do petroleiro.
Si un episodio máis no caso Prestige, que parece que non ten fin, a vista podería prolongarse durante varias semanas. En esta ocasión o que se xulga non é a responsabilidade sobre a catástrofe ambiental, senón as consecuencias dunha longa batalla legal que leva máis de 20 anos aberta nos tribunais británicos. Por unha banda, a aseguradora sostén que España e Francia non seguiron os procedementos establecidos no contrato á hora de reclamarlle os danos polo afundimento. Pola outra, ambos países defenden a validez das súas actuacións. En Colombia hai novo presidente. Abelardo das Priella impúxose nas eleccións. Rosa Conde. Sí, Abelardo de la Espriella, o tigre, ruxiu con máis forza e é o novo presidente electo de Colombia. Pero a estreita diferenza de apenas 250.000 votos levou a Iván Cepeda a insistir en non recoñecer a derrota e esperar o escrutinio oficial. Impugnaron máis de 57.000 mesas coa esperanza de reverter o resultado. Mentres, Colombia vive horas de tensión con disturbios controlados en Cali e tamén aquí en Bogotá, onde Petro mantén pechado o acceso a esta casa de Nariño mentres chama a calma e sementa dúbidas. Susto esta tarde na autovía que conecta a Coruña con Carballo. Un coche comezou a arder e o lume acabou estendéndose ao monte. Foi a altura de Arteixo. O condutor conseguiu saír rapidamente polo seu propio pé. Tamén se mobilizaron axiña medios de extinción para sufocar o lume. Arranca o prazo de inscripción para as viaxes do Inserso da próxima tempada. As novas altas poden solicitarse dende hoxe e ata o 10 de xullo. Este trámite é obrigatorio para acceder ás prazas cando as convoquen. Haberá o mesmo número que na edición anterior, case 900.000. Como novidade, a posibilidade de viaxar con mascotas de pequeno tamaño. Máis de 1.400 empresas do sector turístico preparan unha demanda colectiva contra Booking por condicións abusivas. Consideran que os clientes poden sair perdendo coas súas políticas. Máis do 70% das reservas hoteleiras a nivel mundial faise a través de Booking. Non hai máis que sair á rúa e preguntar. Yo utilizo mucho Booking. Booking. El que me contrata a mí los viajes míos y es por el inglés. ¿Booking? Trabajo con Booking. Siempre buscamos aí ofertas, promociones. Booking acaparou o mercado e dende esa posición de dominio impón as súas condicións que os hostaleiros consideran abusivas. Ahora parece que as empresas hoteleiras, en vez de ser dunha propiedade, pois son de Booking. Booking é o que marca as directrices. Non estamos de acordo. Máis de 1.400 empresas do sector súmanse a unha demanda colectiva. Tamén as galegas calculan que poderán recuperar máis dun 7% do pagado á plataforma. Hai cifras importantes a recuperar, pero isto vai en función do hotel, do número de camas, da ubicación. Unha sentenza do Tribunal de Xustiza Europeo no ano 24 abriu a porta que o sector reclamara. Booking deixou de aplicar unha das súas cláusulas máis abusivas, a que impedía aos hostaleiros ofertar os seus cuartos a prezos inferiores aos que eles estipulaban na súa plataforma. Recién en un viaje que hice a Argentina nos descubrimos. Entonces ahora, esta vez que hemos venido acá a España, directamente lo hemos hecho con el hotel. Cada vez son máis as persoas que elixen vestir de forma diferente. Por exemplo, en Pontedeume atopamos unha tenda na que se fan sombreiros artesanais. Están elaborados totalmente a man e cada un serve para unha situación distinta. Un sombreiro é como un zapato. Ti tes unha talla de cabeza e tes unha forma de cabeza. Entón, o mesmo zapato non lle sinta ben a unha persoa que outra ainda que teñan a mesma talla, porque o mellor un ten o pé máis ancho ou ten un juanete. Pois neste caso os sombreiros son iguais. As cabezas poden ser máis anchas, máis estreitas, máis longas. Entón hai que tomar diferentes medidas para que ese sombreiro se adapte á cabeza da persoa. Veña, primeiro imos a medir a cabeza. O máis importante para que sepamos, a ver, que te podo ofrecer. A oferta no taller de Julia inclúe, por exemplo, sombreiros feitos con papel ou con algas, pero máis aló dos materiais, do material, hai, no feito a man, outro tacto. Julia contanos como hai que levar ben levada unha chisteira. Aquí. Elevado. Si non ten que tocar as orellas, ten que quedar como un dedillo por encima das orellas e un dediño por encima das cellas tamén. Entón realmente o seu sitio sería este.
O sitio de Julia, a sombreireira artesá, era outro. No laboral e asistenta social e tiña unha mercería. Hai 5 anos fixe un curso de facer sombreiros e agora di non o cambia por nada. Cando lle entregas o sombreiro a persoa, lle ves a cara e o proba e se encontra con el ben, e despois ves que utiliza así a menudo, pois esa é a satisfacción máis grande realmente que teño. Un sombreiro a golpe de agulla e de fío leva uns 5 días de traballo polo menos. O prezo vai desde os 45 ata os 250 euros. Son pezas, ademais de únicas, das que duran unha vida ou máis. Son prendas para durar e para herdar incluso. Un cantagalos, unha gaita feita cunha palla ou a cestería de madeira case extinta en Galicia. Son tradicións coas que Luís do Río divulga a nosa cultura máis enlleira. Aprendeu do avó e a través da tradición pasea as súas raíces con orgullo. Pois este enredo ou este xogo que consiste en coller un pauiño que se fende medio e medio e méteselle unha folla dentro, cando sopla cos beizos bate, vibra e soa así. Con este cantagalos, Luís chegou a facerse viral nas redes en 2023. Actualmente xa ten 50.000 seguidores e segue sumando cos seus vídeos de brinquedos, de como enrestrar cebolas e de como facer unha gaita cunha palla. Este caso é de avea brava, de avea bouba, e son cilindros que teñen nós. E abres unha membraniña, fai dunha lapeliña, e que cando se sopre aire, o aire corra polo furado que hai onde está a lámina e saia por este tubo, entón vibra e fai ruido. Ten publicada unha investigación sobre o San Cosmeiro e o seu último libro, publicado en abril, recolle o que aprendeu da cesteiría de madeira, case extinta. Está feito todo con láminas, que é o que chamamos verjas. Non ten bimbios, non ten polas, que non é moito máis complicado que outras técnicas, pero hai que ir ao monte, hai que buscar a madeira, hai que abrila, e os máis corrente en Ourense, en Lugo, e hai determinadas vilas en Mondariz. A súa curiosidade polos saberes tradicionais non ten límite desde que era un neno, cando aprendía do seu avó. Pois sinto moi orgulloso del, que por lo menos se lle ten interés polas cousas nosas de Galicia, porque os nosos antepasados hai milenios usaban os produtos que nos daba a naturaleza. Luís enorgullécese de facer que a xente saia ao monte, pero agora quere cultivar a súa faceta de músico coa súa gaita, inda que di non vai deixar de preguntar e aprender do seu redor. E comeza a conta atrás para a noite de San Xoán. Na Coruña xa empezaron a parcelar as praias urbanas para reservar sitio para unha das celebracións máis agardadas do ano. O San Xoán da Coruña é cada vez máis popular, polo que tamén nos sumaremos á celebración. Parte deste telexornal farémolo mañá en directo dende alí. O seu remate terán unha programación especial para seguir a festa dende a praia. Máis de 1000 persoas traballarán na noite de San Xoán para que nas praias da Coruña a festa máis popular do ano sexa unha auténtica celebración. O Concello vai repartir este ano 120 toneladas de madeira en distintos puntos dos areais onde estará o epicentro da festa. Unha das novidades é a campaña en San Xoán Limpar as Praias e de Primeira, que vai parcelar unha parte de Riazor reservada para entidades veciñais, culturais e deportivas que se comprometen a deixar o espazo limpo ao remate da noite. A idea é que os areais non amenzan cheos de lixo. Somos unos guarros. Eso non é normal. Eso es mentalizar a la gente. Os efectivos específicos na Coruña complétanse cun amplo dispositivo da Policía Local, Bombeiros e Protección Civil e cos puntos violetas no paseo marítimo onde se repartirán unhas 2000 pulseiras para a prevención de violencias machistas. Nas praias do sur, como as de Nigrán, tamén está todo listo para que milleiros de persoas desfruten desta noite máxica. Aunque sigo recalcando que hai moita seguridade de Policía Nacional, Guardia Civil, están todos implicados, de paisano, de tal, entonces, pero que todo saia ben, vamos. Aínda que hai 85 fogueiras con permisos, na praia de Panxón só se van permitir 2 grandes lumieiras que van contar cun dispositivo de vigilancia sen precedentes, drons do equipo Pegaso da Garda Civil, 7 cámaras móviles, un hospital de campaña, un punto lila e 200 persoas dos distintos corpos de seguridade que vixilarán o areal. Estes son os galardoados este ano coa Medalla Castelao. Recíbenas a Fundación Andrea, que axuda as familias de nenos con enfermidades longas ou terminais. O trompetista principal da Chicago Symphony Orchestra, Esteba Batallán, a física investigadora do CER, Marc Capeans e o atleta Adrián Ben e María Barallobre, do restaurante La Penela da Coruña. A entrega realizarase o domingo.
Rematamos aquí este telexornal Serán. Mañá, lembren, emitiremos unha parte deste informativo dende a Coruña para celebrar máis de preto o San Xoán. Pero agora despedímonos dende a Praza Maior de Celanova con esta imaxe en directo do seu mosteiro, fundado no século X. As prazas sempre reúnen, son lugares de encontro. Que pasen unha boa noite. Ata mañá.